Es un caderno. La proyección de Luarada en la clausura de Louvre es otro paso más adelante en un proyecto que aspira a convertirse en película. De momento son 37 minutos de una historia completa que tendrán un montaje diferente en el largometraje. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia. Este avance, que dura 37 minutos, vale, imos a ver dende que Manuel chega a Rebordechao, dende León, porque el ven fuxindo, porque, bueno, ali se lle achaca un crime no que el supostamente está implicado. Entón, esa entrada non en Rebordechao, bueno, pois imos a ver como pouco a pouco se vai facendo coa veciñanza, fai moi boas migas coa familia García Blanco. É un filme longo porque quere abordar pois moitos aspectos. Darase un amplo espectro da figura de Roma Santa. Para min, como actor, é un luxo poder pois ter a oportunidade de facer un personaxe destas características, que a verdad que cumple pois todas as expectativas que un pode ter dende o estudio previo, dende o traballo co director, o equipo técnico, o equipo artístico. La película dará respuesta a un montón de preguntas. A historia é moito máis real e máis tangible do que nos quiseron facer ver sempre, non? O famoso lobisome, bueno, que un pouco se lle achacou todas estas vítimas pois a que el se transformaba en lobo, non? Que, inda que parece, sone o seu un pouco ridículo, foi o primeiro e único caso xulgado por licantropía, ou seja, que conseguiu colarlla ata os sueces.